Todo ben organizado e sen levantar sospeitas. Este é o modus operandi do home que leva preto de 2 meses estafando a comerciantes e hostaleiros de Vilagarcía. Chamaba antes aos establecementos dicindo que pertenecía ao Instituto Castro, a Lobre, e bueno, pues chegaba ali pues facendo esta estafa, digamos, pois decía que iba a facer uns cartéis, pedía entre 30 e 50 euros, dependendo do tamaño do cartel, e, bueno, a xente facía, pois entregaba os cartos, el che facía un recibi con nombre, dirección e todo isto. As alarmas saltaron hai uns días cando algúns dos comerciantes chamaron o Instituto Castro a Lobre para informarse sobre o suposto torneo. Foi entón cando a dirección colgou un aviso na súa páxina de Facebook e contactou con Zona Aberta. No primeiro día que mandamos o correo xa foron como alrededor de 10 personas que nos chamaron, pero sí que sabemos que incluso onte, antes de que, bueno, pues que saltase esta noticia aos medios de prensa, pois seguía facendo isto porque temos coñecemento de 2 comercios máis da asociación, claro, pero seguramente habrá moitos máis que non sexan da asociación, evidentemente. A asociación ten xa algún falso recibo que demostraría que a estafa comezou polo menos a principios do mes de setembro. O Instituto xa presentou denuncia na Policía Local. O Instituto Castro a Lobre presentou denuncia e a través deles nos vamos a levarlle todos os papeles e todos os recibis que temos con contactos de todos os establecementos para que sexa unha mesma denuncia foi o que nos recomendou recomendou a directora do Instituto que fixéramos, non? Entón, pois vamos a levarlle todo ao Instituto e son eles os que fan a denuncia directamente. Dende Zona Aberta fan un chamamento para que todos os afectados, sexan ou non socios, se poñan en contacto con eles para facer un cálculo das vítimas desta estafa e achegar toda a documentación ao Castro a Lobre para que se inclúa na denuncia.